Hoxe celebramos o curso da auga con experiencias prácticas para os nenos para que conozcan o noso recurso e como aprender boas prácticas para usalo de forma conveniente, pero tamén presentando ferramentas para unha xestión máis cómoda a todos os usuarios, a todas as veciñas e veciños. Nova web na cal se poden facer todos os trámites que poidamos pensar online e descargar as propias facturas. Unha app na que, cando estén cambiados todos os telecontadores, vamos a poder conocer en tempo real o consumo nas nosas casas. Novas redes sociais para coñecer todas as incidencias e todas as melloras que se producen na nosa rede de abastecemento, de saneamento e depuración, traballando pola auga de Foz.